Bueno, para que non sepa por que estamos aquí, desde o pasado 5 de marzo, as marchas de dignidade de Ferrolterra, chamamos a todos e todas as persoas que nos estades escoitando e as que podemos chegar a través de follas informativas e das redes sociais, chamando a concentrarse todos os xoves diante do edificio da Xunta de Galicia, nas tarxetas do paro ben alto e cos cartéis reivindicativos ben altos, reclamando emprego para todos e todas e unha renda básica, porque estamos en unha situación de emergencia social. Estamos nunha situación onde hai moita xente sufrindo, onde hai moita xente que non ter ingresos por estar no paro, ou por ter unhas pensións baixas, ou por estar nunha situación de precariedade laboral, estar traballando e con as sucesivas reformas laborais non chega o salario para cubrir os mínimos básicos na casa, comida, vestido e alimento, pois está nunha situación de sufrimento. Por eso, as marchas da Avenida Ferrolterra decidimos recoller firmas nas oficinas do paro. Antes do 5 de marzo recollimos 1.341 firmas solicitando, reclamando aos gobernos un plan de choque contra o paro que nos contraten como mínimo a 500 personas nas listas do paro, directamente. Eso é porque non hai emprego, isto que son as administracións públicas, con dinero público, porque teñen que contratar a xente para poder ir tirando polo menos. E a segunda reivindicación que pedíamos nas firmas é unha renda básica para todas as persoas que están no paro e non cobran ninguna prestación. Pois ben, o 5 de marzo metimos esas firmas aquí na Xunta de Galicia e fomos hasta o Concello de Ferrol a metelas por rexistro. Hasta ahora non recibimos ninguna resposta, por eso todos os xoves vimos a concentrarnos aquí. Levamos máis de 7.000 follas informativas repartidas nas oficinas do paro, chamando a concienciación da xente a que non teña medo a moverse e dar a cara aquí e denunciar as injusticias. Porque é injusto que nunha situación onde os gobernos, os principales partidos que levan gobernando este país e estas institucións, os principales partidos que se está demostrando que fan da corrupción unha práctica habitual, onde os bancos e as grandes empresas do IBEX 35 son os que realmente gobernan, e cada 4 anos solamente nos piden que metamos a papeleta, pero que realmente marcas políticas son esas grandes empresas. Cando vemos que esas empresas son as que se lucran, son as que se están levando toda a riqueza, e aos demais nos queda empobrecernos e traballar moito máis e cobrar moito menos, pois por eso temos que mobilizarnos e non ter medo. Non ter medo ás leyes represivas que fan, porque se só estamos unidos non van a poder con nosotros e nos van a poder amedrentar, porque facendo forza e estando unidos vamos a conseguir que non teñan efectos as multas que eles plantean. Entonces, moi importante vir aquí todos os xoves ás 11:30 e con ánimo e transmitilo a toda a xente que coñezamos.